Os mercados galegos unifícanse de forma online para chegar a toda España. A nova web bota a andar con 14 praceiros e praceiras de 8 sedes diferentes: Vilanova, Sanxenxo, Grove, Padrón, Lalín, Bueu, A Coruña e Baiona. Dende a Fepragal espérase que se vayan unindo máis vendedores. Con este salto á rede, búscase dar máis visibilidade aos produtos e dar unha ferramenta nova aos clientes. Nos ocasiona, pois, efectivamente un salto máis, non? Un salto máis á hora de decir, bueno, pois non podemos quedarnos no físico, temos que saltar á rede, temos que intentar, pois, ofrecer o mellor de nós e ter tamén, efectivamente, máis capacidade á hora de venta e máis que máis xente poida chegar a nós. Esta iniciativa enmárcase na aposta da Xunta por impulsar a calidade e a competitividade das prazas de abastos galegas. A directora xeral de Comercio e Consumo mostrouse moi emocionada. Considera que este é un gran salto para os mercados galegos e destacou que sexa un proxecto de unión de toda Galicia e que pensa no cliente. Espera que con esta novidade o público máis mozo volva a mirar as prazas. Os mercados están agardando cos brazos abertos que a xente nova, a xente de 30, 40, de 20 tamén, e os estudiantes tamén, como non, precisamos que esa xente volva a mirar os mercados, porque aí é onde está o mellor produto e aí é onde está o produto local. Entón, agora con esta ferramenta o que facemos é facilitarlle falar no seu idioma e que saiban que aquí están os produtores locais, que aquí están os praceros locais e que é algo que, se apostamos por esta ferramenta, por esta plataforma de venta online, ao final estamos apostando por Galicia e polos nosos praceiros. Na web ofrécese todo tipo de produtos que podemos encontrar nos mercados galegos. O tempo en que tardan en chegar os pedidos é inferior a 24 horas.